elecciones generales. Aquí en Espacio Abierto continuamos conociendo el programa de las diferentes formaciones que se presentan para este 23 de julio. En esta ocasión, esta noche nos acompaña la candidata número 4 de Sumar por la provincia de A Coruña, Malai Sobrín. Malai, muy buenas noches y gracias por venir. Hola, moi boa noite e moitísimas gracias por invitarme. Encantada de estar aquí con vos. Lo primero de todo, ¿quién es Malai Sobrín? ¿Cuál es esta relación que tiene con Sumar? Cuéntanos un poquito tu bagaje político. Bueno, eu non nacín en Ferrol, cheguei aquí con 8 anos, cando meus pais se trasladaron do Bierzo aquí a Ferrol. A miña nai sí que é ferrolana, era ferrolana, fun sempre profesora. Traballei 32 anos no ensino público, no instituto, case todos, 30 dos 32, no Instituto de Caranza. A verdade é que políticamente sempre tiven inquedanzas, porque sempre me interesou a actualidade, sempre me interesou especialmente o local, non? A verdade é que a primeira vez que saín a protestar, digamos, que formei parte das protestas, foi na plataforma contra a planta de gas, nesas datas. Despois sempre estiven vinculada a Esquerda Unida, actualmente son secretaria de organización de Esquerda Unida local. Sempre botei unha man a Ferrol en Común, apoiando a Jorge Suárez, a Suso Basterrechea e a todas as persoas que se implicaron no proxecto de Ferrol en Común. E agora, bueno, pois dei o paso porque me pediron participar nestas eleccións. Me parece que hai moita necesidade de loitar por conseguir que o goberno de Sumar con maior peso posible pois se manteña nos próximos 4 anos. ¿Qué valoración harías del gobierno de izquierdas de estos últimos años, especialmente de la gestión llevada a cabo por Yolanda Díaz, vicepresidenta segunda y ministra de Trabajo y Economía Social? Bueno, é unha valoración moi positiva, aínda que eso non quere dicir que non queden moitas cousas por facer. Me explico, a subida das pensións a un 8,5%, todo o que se fixo, hai que pensar que os 2 meses de chegar, de formarse este goberno, despois de votar varias veces, pois houbo que salvar a xente, houbo unha situación que ninguén vivíramos nunca, que todos sabemos que foi como unha conmoción para o mundo, que foi a pandemia, e bueno, todas esas axudas que se fixeron, todos esos ERTES que permitiron que non se pecharan as empresas e que se mantivera o emprego, todas as axudas que se deron aos fogares con maiores dificultades, pero especialmente orgullosos e orgullosas estamos de todo o que se fixo polas mulleres traballadoras, non? A reforma laboral afecta tanto a homes como a mulleres, pero hai que ter en conta que as mulleres sempre temos traballos máis precarizados, máis temporais, todo isto que trae a reforma laboral, que non é desde logo para estar totalmente satisfeitos, senón que creemos que hai que profundizar nela e que hai que ter cada vez máis axuda, sobre todo ás persoas que o precisan, non? Entón, toda esa axuda que se prestou, a subida do salario mínimo que vivimos todos e todas, ese ingreso mínimo vital tan importante, responsabilidade de Pablo Iglesias, todas a maneira de estar coa xente, a maneira de salvar a xente, que claro que foi moi diferente de cando foi a outra crise económica que sufrimos moitísimo, e sempre sufren os mesmos, que son as persoas que teñen menos recursos, as persoas que teñen menos posibilidades de acceder ao mercado laboral. Que hoxe as empregadas de fogar teñan dereito, como outras traballadoras, que hoxe todas estas persoas que traballan, que son mulleres a maioría, en axuda á dependencia, que son traballos tan duros, tan importantes. Unha das cousas que máis me gusta de Sumar é que esta fenda que sempre temos as mulleres e os homes a queran resolver valorando novamente que postos de traballo. Que valor ten cuidar un anciano? Que valor lle damos? Lle damos o mesmo que barrer ou que limpar unhas oficinas? Que valor lle damos a eses traballos que facemos as mulleres, non? Entón, bueno, toda esta política de protección social, que todos sabemos ademais que o máis importante para todos, despois de ter unha casa onde vivir, bueno, o mínimo na nevera, non? É ter un bo traballo, é ter un traballo digno. Entón, a mí me parece que a labor que fixo Yolanda Díaz no Ministerio de Traballo é francamente incontestable. Non está contenta,
ela non está contenta. Bueno, porque falábamos antes ti e máis eu, non? Que hai mulleres que somos excesivamente exixentes con nos mesmas, e Yolanda desde logo nunca se bota flores, entón di que efectivamente se hoxe hai un salario medio en España de 1.500 euros, eso non garantiza unha vida digna. Entón, hai que profundizar niso, hai que mellorar iso. Por iso, bueno, pois eu valoro moi positivamente porque colleu o toro polos cornos, digamos, atendeu a quen máis o precisaba. Eu sempre digo, incluso aos ricos, creo eu, que as persoas moi ricas non lles gusta vivir nun mundo onde todo non exista unha cohesión social e non podamos camiñar tranquilamente polas rúas e teñamos unha seguridade. Así que atender aos máis débiles, ás mulleres que están en sectores máis precarizados, axuda a todo o mundo, fai unha sociedade mellor. Más o menos me has descrito lo que se ha llevado a cabo, que supongo que tendrá mucha vinculación con lo que es Sumar, porque la primera pregunta es ¿qué es Sumar y qué representa con respecto a la diferencia de Podemos? Bueno, pois Unidas Podemos era unha coalición entre Esquerda Unida e diferentes grupos e Podemos. Sobre todo Esquerda Unida e Podemos, de aí o seu nome, non? Unidas Podemos. Hai un ano que Yolanda empezou este proxecto de Sumar, porque efectivamente creo eu que a súa perspectiva, como era de moitos, todos vimos que houbo, bueno, moitos cambios en Podemos, que houbo moitas persoas que saían, que, bueno, que non había sintonía plenamente coa dirección de Podemos e que se foron perdendo grandes talentos. Eu creo que é unha opinión personal que cando Yolanda decidiu dar un paso adiante e crear esta plataforma de Sumar, que todo o mundo verdadeiramente a puxo verde, vamos a dicilo. É dicir, todo o mundo decía, pero se xa está Unidas Podemos, para que se vai inventar outra cousa? Ela o que pretendía é o que nos pide toda a xente de esquerda sempre, estar unidos e procurar ser cada vez máis. Por iso se chama Sumar, non? Cada vez máis, sobre todo integrando a xente que ten un espírito ecoloxista por enriba da media, a xente que o que quere é atender aos máis débiles, e pensou que este proxecto podía dar resultado. Xa digo que desde o seu propio entorno lle decían que era un, bueno, que era un disparate, non? Ela non é ela é importante, pero importante é que creou 35 grupos de traballo que durante un ano estiveron escoitando, que tampouco se entendía eso de labor de escoite, ademais que estiveron escoitando a diferentes capas da poboación, a diferentes sectores económicos, e que a partir desa labor de escoita preparou un programa partindo deses 35 grupos. O programa non o fixo ela, o fixeron... Sí. A diferencia de esta unión que habla, la diferencia entre Unidas Podemos y Sumar, ¿hay otros aspectos que lo diferencian de la anterior agrupación? A ver, eu penso que na orixe Unidas Podemos o que pretendía foi efectivamente o que fixo durante o goberno, tanto as ministras Irene Montero como Ione Belarra, como Garzón e como Yolanda iban ao mesmo, simplemente que o mellor Unidas Podemos perdeu forza e do que se trataba non era de centrifugar, senón de intentar recuperar un espazo. Podemos tivo un valor extraordinario na política española e hai que recoñecelo, pero que parece que se perdía forza en Unidas Podemos. Entón, o interés é máis sumar outras forzas, que nunca somos moitos, que aquí non sobra ninguén, bueno, un pouco todo o contrario do que unha centrifugadora. Sumar, pero sin Irene Montero. Bueno, eu xa sei que é a pregunta que se fai sempre, non? A min pareceme que o traballo que fixo Irene Montero foi moi apreciado, ademais. Que ocorre? Que, bueno, que se quixo desgastar políticamente a unha figura que, ademais, que raro, era unha muller, que todo o que se lle fixo a Irene Montero foi un acoso e derribo, porque na lei do solo si e si, que é unha lei que ten puntos magníficos, solamente se enfocou en o tema penal, e todos sabemos que en temas de violencia, en temas de igualdade, o máis importante, como en case todos os temas, é a prevención. Había un montón de medidas en esa lei que falaban da prevención e que falan,
pero bueno, xa se retomará esa lei de solo si e si, e xa o tema de por que non vai nas listas, a verdade é que eu non teño nin idea, quero dicir que nin estive nas negociacións, eu son candidata pola provincia da Coruña, pero... Pues vamos a volver a hablar, por tanto, de Malai Sobrín, que puede aportar a Ferrol que Malai pueda estar en el Congreso. Bueno, pois mirade, eu son... eso de Ferrol mola, o levo dicindo sempre, pero a verdade é que hai 20, 25 anos a xente non estaba por eso de Ferrol mola. A min Ferrol me parece unha cidade fantástica para vivir. A mellor, é dicir, bueno, agora estou dudando en irme a Ortigueira, porque como en Ferrol fai tanta calor, eu odio o calor, e ademais teño un problema de ser moi sensible ao calor, pois xa lle estou dicindo ao meu home que hai que comprar un cacho de monte aí en Ortigueira para poder respirar, pero... Porque en Madrid va a estar un pouco complicado si tienes que ir para allá. Vai a ser horrible, sí, bueno, Madrid, a mí Madrid me parece unha ciudad moi mala para vivir, sobre todo por ese hongo que teñen, ese aire tan contaminado que respiran. Bueno, pois, centrándonos en Ferrol. Exacto. A ver, eu comentaba que eu empecé a mobilizarme con esa plataforma contra a planta de gas. E aí coñecín a Yolanda tamén, e a todas as persoas que estaban en contra desa planta de gas na ría, non? A ría de Ferrol para nós é unha prioridade porque é unha ría francamente sacrificada. A min encanta ir polo paseo de Neda, este que dá toda a volta e que cruza pola ponte, e xa lle digo sempre, bueno, levamos moita xente, cando veñen a coñecer ese paseo e tal, xa digo, vamos a ir en marea chea, porque é que en marea baixa é horrible. A ver, todos eses lodos que ten a ría de Ferrol, todo o saneamento das rías é algo que para nós é fundamental. Non entendemos que non se sacara a ponte do tren, e que non entendemos que este aí todavía acumulando tantos lodos. Defender, por suposto, o marisqueo, porque estivemos falando coas cofradías de pescadores. De eso mismo le quería preguntar, de ese encuentro que mantuvo con la cofradía de pescadores, de mariscadores de Ferrol, ¿qué le transmitían? ¿Cómo está la situación? Nos transmiten un panorama desolador. Hai quen culpa, falamos co patrón maior de Ferrol, tamén tivemos ocasión de falar en Mugardos coa muller que tamén é patrona, e tamén estaba curiosamente o de Barallobre. Entón, varias causas, que o saneamento da ría fixo que a auga este moi limpa, pero que non teña tanta vida. En segundo lugar, ao cambio da temperatura da auga derivado dos verquidos da planta de gas, novamente planta de gas, e que alterou totalmente o bioma da ría. Punto número 3, o espigón do porto exterior que cambiou as correntes e que a naturaleza non a podemos estar permanentemente maltratando. Resultado, tiñamos aquí a ameixa babosa, que era un produto de excelente calidade, que se producía, que eu traballei tantos anos en Caranza, pois os meus rapaces ás veces, os pais e as nais vivían de mariscar, todo iso desapareceu, entón, como en sumar van políticas verdes de respeto polo medio ambiente e de impacto medioambiental cero, pois confiamos en que nos fagan caso e que nos axuden a recuperar a ría. Dragar, polo visto dragar, porque eu, cando vou en marea baixa, digo, que me dan ganas de baixarme aí, sacar un raño, empezar a... Porque penso que se todos sacáramos un cubo deste lodo. Parece que eles, os profesionais do marisqueo, ven posibilidades na ensenada da Gándara, da Malata, que aí din que sí podería ser, porque logo, polo visto, se revolven eses lodos, pode haber complicacións peores, porque aí hai metais pesados, hai que contar que Megasa leva aí 1000 anos botando metais pesados, logo están todos os riscos da fábrica de urea, dos asteleiros que verquen a ría de Ferrol, en definitiva, moi complicado o problema, pero bueno, hai que intentar que nos fagan caso, porque temos unha ría, francamente, non temos as CIEs, vale? É o que nos falta, porque eu cando vou a ría de Vigo, bueno, madre mía, quen pode competir, non? Pero a ría de Ferrol é maravillosa, e todavía temos recunchiños onde chegan a vexetación ao mar, que sería maravilloso recuperala. Cambiamos a otro tema también muy importante, en el que se reunió con el coordinador del sector ferroviario de Comisiones Obreras, Gregorio Bermejo, en el que señalaban que había que impulsar el transporte ferroviario. ¿Cómo ven la situación y qué es lo que proponen para solventarla? Situación do tren, máis que inxusto, xa parece como unha tomadura de pelo. Para empezar, a AP9 empezou no ano 79 e chegou a Ferrol
non me acordo cando, pero bueno, 20 anos despois. O tema do tren é un tema gravísimo. Mira, onte tiñamos que traer a Ferrol a Marilar Alexandre para un acto que tiñamos de cultura en Narón. Vale, foi un compañeiro buscala, e logo tivemos que ir a levala ao tren de Coruña. O tren de Coruña, ela en 28 minutos estaba en Compostela, e resulta que nós, que estaríamos en 20 minutos, non temos tren, hai que dicilo. Cando nas eleccións municipais fixemos un acto de ir a Coruña a entrevistarnos cos compañeros de Coruña, decíamos que en Betazos non o podíamos creer. Para empezar, non estaba nin o servizo aberto, que teñas que estar, que se pode facer? A ver, unha solución entre as propostas que hai, unha solución que sería cunha inversión de 100 millóns de euros que podería ser asequible, facer o bypass de Betanzos, bueno, poderíamos reducir, dicen que as pendentes é máis complexo, pero en cambio as curvas si se poderían mellorar. A ver, o ideal é ter un tren como que teñen entre Compostela, Ourense, Coruña... Un tren que non tarde unha hora en llegar hasta Coruña. É que tarda máis dunha hora. Entón, pero para de momento, para ir tirando, para mover a toda esa xente que se comunica entre Ferrol e Coruña, porque traballan nunha ou noutra cidade, pois unha solución de emerxencia sería isa, tratar de facer o bypass de Betanzos, electrificar, que tamén hai que pensar na contaminación, e tratar de superar certas curvas, bueno, mellorar un pouco o trazado. Hablaba anteriormente de ese encuentro que mantuvo en Narón, hablando de cultura. Para sumar tamén es uno de los pilares básicos la cultura. ¿Qué propone? Bueno, é que non é para sumar, creo que eso é común a moitísima xente que non está en sumar tamén. A ver, a cultura a nos preocupa moitísimo estas ameazas, estes feitos que xa están consumados. Eu falaba onte como se pode prohibir a Lope de Vega, que é un home que escribe no século XVII, que é do século de ouro, é dicir, que tanto defenden España, a cultura española, pero o século de ouro, o barroco foi en España un foco absoluto para o resto de Europa. Se proíbe Lope de Vega ou Virginia Woolf, é dicir, todas estas ameazas de censurar, de que non se poden mostrar o que son as obras de arte, que moitísimas veces a arte nos interpela, e a arte critica, e a arte está para facer. Que faríamos en Gila? E Gila, con ese sentido de humor que tiña, criticaba moitísimas cousas, e facía todos os que chaman titiriteros, teatreros, a xente que se dedica a creatividade, ten que ter liberdade, porque que senón teríamos unha cultura pobrísima. Para a nosa cultura non é importante, é esencial, é dicir, o vimos na pandemia, cando quedamos sós na casa, entre 4 paredes, cantos libros nos salvaron, recordo aquelo tan bonito de que difundían museos gratuitos, que podíamos entrar en bibliotecas para ler o que nos gustase, todo ese esforzo que fixo o mundo da cultura por tratar de facer un pouco máis levadero ese peche no que estábamos. A cultura é fundamental, e sobre todo é fundamental a liberdade de expresión. Por eso, aínda temos que sacar a lei Mordaza, porque sen liberdade de expresión, eu expliquei moitas veces aos meus alumnos constitucionalismo, porque foi un profesor de historia, e sempre lles decía, para saber, porque en España houve moitas constitucións, para saber que ideoloxía ten unha constitución, mirade, primeiro, quen ten a soberanía, se a ten o rei ou a teñen as cortes, despois, como están separados os poderes, o legislativo, executivo e judicial, e despois, inmediatamente despois, mirade nos dereitos e liberdades, se hai liberdade de expresión ou se hai censura previa, se hai coletillas. Entón, a cultura é o que respiramos, o que herdamos dos nosos antepasados. A cultura é imprescindible para a vida. La cultura, pilar básico, como comentaba. Cambiamos de otro aspecto también trascendental para la comarca y que otras agrupaciones han criticado, que el gobierno de izquierdas ha despreciado a Ferrol con respecto a los reproches. La línea ferroviaria que ya comentábamos anteriormente, también echan en falta el tan pedido dique seco por parte del Partido Popular, ese astillero 4.0, los talleres de subbloques que se presupuestan, pero que están ahí en presupuestos. ¿Qué opina de estos asuntos primordiales para la ciudad? Bueno, primordial, vamos a ver, eso de que
e que Ferrol sempre viviu do monoproducto naval e ten que diversificarse, vale, moi ben, temos que diversificarnos, perfecto, non nos podemos negar a iso, pero é que nós fixemos os mellores barcos en moitas ocasións do mundo, é dicir, nós, bueno, eu digo nós como se eu estivera no sector naval, non, pero eu sempre me sento moi... repito que traballei en Caranza, entón traballei con moitos fillos e fillas de traballadoras e traballadores de Navantia, todos os nomes que tivo. Penso que o noso hosteleiro foi sempre moi competitivo. Que pasou a partir do 82, cando se desmantelou, aínda non nos explicaron as causas polas que se sacrificou o sector naval cando entramos na Unión Europea, pero a partir dos anos 80 sufrimos esa reconversión, se pechou a Escola de Aprendices, que era a mellor FP que se inventara nunca. A Escola de Aprendices, a cantidad de traballadores que había especializados, que xa no franquismo entre Cádiz, Cartagena e Ferrol gañaban sempre os de Ferrol neses concursos que facían o 1º de maio, tal. É dicir, estamos orgullosísimos da tecnoloxía que tivemos, pero claro, agora... Se nos debería de haber apoiado moito máis. Moito máis. Penso que eso está pendente, e que é unha débeda que hai con Ferrol, todos os partidos políticos. Eu recordo unha vez cando que veu aquí Feijóo que dixo os da hosteleiro que movan o cu. A ver, ser competitivo nun sector pesado de equipamento como é o sector naval ten que estar apoiado. Agora que queren? Agora queren apostar polo futuro, queren a digitalización, queren a inversión para poder estar onde estivemos sempre. É dicir, é que a min dame pena porque se foi privatizando a parte, me comentaba pillado unha vez, é que privatizaron a parte máis digamos, dos planos, máis técnica. Entón, tamén houve un montón de traballadores que tiveron que marchar a buscar sitio, e agora dicen, é que non hai especialistas, digo, pero que mala planificación. Eu estou enfadada con todos os partidos políticos, que tiveran algo que ver ou que puderan ter feito algo que non fixeron co hosteleiro, porque eu estou profundamente orgullosa. Yolanda Díaz ha estado aí en el gobierno e tampouco ha podido hacer nada. Yolanda Díaz atendeu o traballo. Eu preferiría que estivera en industria neste caso, pero bueno, as dúas cousas non podían ser. Outro aspecto que tamén me gustaría preguntar, hemos echado en falta que viniera aquí Yolanda Díaz, ferrolana, bueno, de Fene, ferrolana, en otros sitios hemos escuchado de Santiago. Bueno, de Ferrolterra. De Ferrolterra, exacto. El que no viniera aquí a Ferrol, sí que vino a La Coruña en las locales, pero la hemos echado en falta. Sí, bueno, en las locales, na época das locais, non podía vir a Ferrol. Non podía vir porque en Ferrol o grupo de Podemos presentouse pola súa conta. Entón, se non había unidade, Unidas Podemos non podía mandar ningún candidato. Nos intentamos que non fora así. Intentamos que Podemos estivera integrado en Ferrol en Común, pero Podemos quería como único punto que non fora alcalde Jorge Suárez, que gañaron unhas primarias en Esquerda Unida e outras primarias en Ferrol en Común. Entón, foi unha condición imposible. Entón, por iso non veu. En canto a Xerais, madre mía, o que levamos pedido nos que viñera Yolanda, pero xa nos dixeron que tiñamos moita sorte en Galicia, porque como ten que percorrer todo o Estado, evidentemente, porque é candidata a presidenta, e polo tanto ten que visitar todas as comunidades, que en Galicia tiñamos sorte que viña 2 veces, e ven as dúas capitais, digamos, a Vigo e a Coruña. Así que sí, xa nos encantaría que viñera, aínda que fora a facer unha visita. Pero... Finalizamos esta entrevista ya porque se nos acaba el tiempo, pero me gustaría preguntarle por el último barómetro de sondaje en el que sitúa el Partido Popular siendo, con respecto a Galicia estamos hablando, que sitúa al Partido Popular como la fuerza más votada, consiguiendo 12 diputados en la comunidad, el Partido Socialista 7, BNG 2 y sumar otros 2, mientras que Vox no estaría representado. ¿Qué opina de estos resultados? Bueno, esos resultados, a ver, son os que xa temos. É dicir, eu falo da miña forza política, lóxicamente, non? Nós xa tiñamos un pola Coruña e outro por Pontevedra, outra por Pontevedra, que era Yolanda, entón agora revalidar eso, bueno, polo menos non nos deprime, pero nós aspirábamos a moito máis, porque nós o que queremos é que, por exemplo, que Yolanda, aparte de traballo, leve industria, ou que alguén da súa confianza
leva industria. O que aspiramos é que o goberno próximo teña máis peso, claro, de sumar, para que o PSOE tamén pois faga políticas máis de esquerda e atenda os principais intereses, sobre todo de Ferrol, bueno, para nós de Ferrol. Malai Sobrín, ha sido un placer tenerte esta noche en este espacio abierto. Mucha suerte y que suméis mucho en los próximos, en las próximas elecciones. A vos por invitarnos, esperamos que sí, que a xente entenda para quen traballamos e que sempre traballamos para mellorar a vida da xente, por iso tamén se chama o lema "é por ti", porque, bueno, é por todos. Moitas grazas a vos e a todos por vernos. Muchas gracias también, como decía Malai Sobrín, por estar ahí al otro lado. Recordarles que nos pueden seguir a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o también en la radio Metro FM, sintonizando la 90.6. Que pasen una feliz noche.